Hoy es da Cachada celebra un cuarto de século por todo o alto. Profesorado, políticos municipais e exalumnos e antigos mestres acudiron ao centro para conmemorar os 25 anos. Un cuarto de século é o que leva a Olles da Cachada sendo un referente educativo no concello de Boiro. Para celebralo, o centro organizou un acto conmemorativo para este tan ansiado aniversario. A él acuderon exalumnos, profesores, antigos docentes e, basicamente, calqueira persoa relacionada co instituto. A palabra referencia non queda para nada curta ao falar da Cachada, e diso dan conta os propios alumnos. Óscar e Carmen abandonan o centro a final deste curso ao rematar a educación secundaria obrigatoria, algo que aseguran lles doerá o deixar un lugar onde foron felices. A verdade que sí, porque aparte de acabar con esta etapa tamén cambiamos de centro e vamos a outro diferente, entonces, a verdade que sí. Sí, nos levamos casi todo a eso conocéndonos porque encontramos en primeiro. Sí, a verdade que foron moi bons anos xuntos. Penso que máis ben contas as experiencias, as amistades que fas aquí, ademais de moitos profesores cos que acabas tendo certa amizade, levándote bastante ben, sobre todo xondoche cas notas, ao mellor, ou bastante ben ambiente aquí. A mí o que me sorprendeu máis foi a relación cos profesores, porque pasei de primaria, de ser máis pequenos e non ter relación, agora xa entender, levar as clases, se te encontras mal, pregúntanche, eso sí que me gustou moito. Olles da Cachada conta cos cursos da ESO, o que fai que moitos alumnos creen vínculos moi fortes co profesorado. O acto acuderon moitos deles que marcharon do centro hai anos e que aínda a día de hoxe o recordan cun sorriso. Óscar deixou a Cachada este ano e cursa primeiro de bacharelato en Espiñeira. Paula deixouno hai xa uns anos, estando agora inmersa na vida laboral, só ten bons recordos. Máis que nada, a relación profesor-alumno, xa que o bachiller non ser obligatorio, pois, sabes, non tes tanta cercanía. Aquí, pois, os profesores levabaste moi ben con a maioría e, pois, facían moitas cousas por ti. Dos profesores, pero porque aquí estábamos moi acostumbrados a ter un grupo, facíamos moitas actividades e abaixo todavía estaban, eu creo que empezando un pouco a coller ese ritmo. E en realidade a maioría dos alumnos éramos os mismos e además coincidimos con algún traspase de profesores, entonces non foi un cambio tan radical. Teño moi bo recordo porque a mí que me gusta estar en todo, deixábame facer 50 cousas, entonces facíamos intercambios, concursos culturales, daba igual que fora robótica que vídeo, e a verdade é que era un ambiente super bo e super amable. Si, eu igual. Eu, como estaba en todo tamén, xa me conocían todos os profesores. Case todos os alumnos coinciden nun aspecto positivo, o trato próximo que manteñen cos mestres. A súa directora xustifica esta estreita relación no seu enfoque do instituto como unha continuación da primaria. É un pouco lóxico, porque ao ser só un centro da ESO, que é educación secundaria obrigatoria, como tiñamos nós antes a ESB, para nós son, entre comillas, pequenos. É dicir, non deron aínda ese salto a bacharelato, a un ciclo, entonces tendemos a tratalos un pouco como na continuidade do colexio. E a veces non podemos evitalo e si, teste que implicar, eres docente, entonces en todo o que podes axudar, estás aí, si. Hoy esa Cachada soprou onte as 25 candeas, un cuarto de século no que experimentaron multitude de cambios. Ángeles leva dando clases aquí dende o seu inicio, un tempo no que o profesorado tivo que saber adaptarse ás novas necesidades dos alumnos e do sistema educativo. Son moitos, mira, cambios bestiales coas leis educativas que fomos atravesando en todo ese tempo. Cambios tremendos, vou decir seguramente, porque, me pilláis sin... Cambios tremendos coa COVID. Coa COVID os nenos cambiaron moitísimo. Cambios no mundo de internet, por exemplo, porque todos nos da xente da miña xeración éramos de libreta, bolígrafo, seguido para todo, e aí nos tuvemos que meter costándonos a veces un mundo, a uns máis que a outros. E, cambios nas familias, moito cambio nas familias, e, que sí, que foi unha época larga de cambios. No acto non estiveron só os profesores actuais. Algúns que xa abandonaron o seu posto pasaron pola Cachada para conmemorar o aniversario do centro e para botar a vista atrás recordando os bons momentos. Emilio Muñiz, ademais de ter sido concelleiro de Educación en Boiro, foi director do centro e agora, como recén xubilado, bota algo en falta a actividade docente.
Aquí fui moi feliz. Fui moi feliz porque, como digo, estive 20 anos ininterrumpidamente neste centro, son natural de Boiro, tuve o honor de ser o director tamén durante 8 anos ininterrumpidos e tamén anteriormente, xa tamén estando aquí de docente, tamén fui un concelleiro de educación do Concello, polo tanto, bueno, non é que bote de menos estar aquí, porque, como digo, hai que ir superando etapas na vida, pero eu aquí fui moi feliz, moi contento, estaba moi integrado no centro, moi boa xente, moi bons compañeiros, moi bo ambiente, e, bueno, foi unha satisfacción pasar por este instituto. O cambio é radical, a forma de vivir é completamente distinta, dedicaste a outras cousas, non tes tampouco o axetreo de vir todos os días, de estar sometido a un horario, pero é outra etapa da vida, outra etapa da vida moi diferente. Os alumnos marchan da cachada con 15 ou 16 anos, unha idade na que podería ser fácil perderlles a pista, pero na que poucos profesores esquecen os adolescentes que pasaron polas súas aulas.